Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Naceu en Mondoñedo en 1846 e chegou ser a estrela do Teatro Nacional Dona María II de Lisboa a mediados do século XIX, mais, a pesar diso, Manuela Rei é unha grande descoñecida tanto no teatro galego como no portugués. Para reivindicar a súa figura e dala a coñecer entre o público, o Centro Dramático Galego, xunto co Teatro Noroeste Centro Dramático de Viana, o Teatro Dona María II de Lisboa e o Teatro Nacional São João do Porto, coproduciron a montaxe Manuela Rei is in the House, que se representará por primeira vez en Galiza no Principal de Santiago. O mércores haberá unha sesión para universitarios e os xoves, venres e sábado para todo o público. Fran Núñez, o director do Centro Dramático Galego, asina a dirección artística e dramaturxia deste espectáculo que ten o seu xérmolo no 2016, a raíz da publicación por parte de Antonio Reigosa, cronista oficial de Mondoñedo, dun artigo sobre Manuela Rei, que naceu en Mondoñedo en 1842 e morreu en Lisboa en 1866, apenas con 24 anos. A partir de aí tamén se iniciou unha investigación en colaboración co INCIPIT, entidade pertencente ao CSIC. Deste xeito, por tanto, o resultado é unha montaxe teatral na que a investigación arqueolóxica, antropolóxica e científica toma o centro da escena, tal e como se explica no prólogo da publicación que reproduce a única biografía que se conserva sobre Manuela Rei, datada pouco despois da súa morte. O espectáculo, ademais de visibilizar a figura de Manuela Rei, unha adiantada á súa época, pese a morrer, como dicimos, con tan só 23 anos, tamén reforza os vínculos do teatro galego e o portugués. Un aspecto no que fixeron tamén especial fincapé o director da GADIC, Jacobo Sutil, e a concelleira da área cultural Miriam Louzao. O elenco está formado por 7 artistas galegos e portugueses que entre todos dan vida a Manuela Rei. Recollemos a Manuela e con ela a moitas máis mulleres esquecidas, destacou a actriz Raquel Crespo. Isto é o que escribía Monse García o 13 de marzo de 2024 baixo titular Manuela Rei, estrela galega do Teatro Luso no 19, rexorde en Santiago, sobre as táboas do Principal. Ola, boas, como estades? Xa sabedes, estades aquí no Galiportus, eu son Germán Estevez, o Germano a Portuguesa, e estades neste Galiportus Express rapidiño, concreto, que busca achegar novas e mellores historias que comunican Galiza e Portugal a través dos tempos. Estamos aquí nos estudios da radio, co noso colaborador habitual desta sección, xa na súa casa, como sempre, Abraham Dorraca, historiador. Moi boas. Hola, moi boas. E hoxe falando, Abraham, de Manuela Rei. Ai, perdón, Bárbara Rei, é dicir, eu Concho, é que comparten cousas, non só apelido. Escoitamos isto de Rei e váisenos claro, a cabeza rapidamente. Que bárbaro. Non falamos de bárbaros nin de reis, falamos de Manuela, unha de Mondoñedo que acabou sendo unha estrela do teatro portugués. E que tivo algo cun rei tamén, mira ti. Manuela Rei, sí, que aparte cunha vida fugaz, non? Porque morreu moi noviña, con 23 anos, e que foi, pois iso, da parroquia de Trigás a Lisboa, aí de Sense, supoño, de Mondoñedo até chegar a Lisboa. Non é só unha biografía dela, non?
nalgún momento pois afírmase o feito de ter sido dada en adopción a unha familia que xa andaba no mundo da farándula. Inclusive pois falase de como ten non era só unha actriz de cara bonita, senón pois tamén unha actriz que pois chegou a pelexar, non, por cuestións salariais no teatro no que estaba a representar, e tamén pois que tivo un caso con don Pedro V antes deste casar, non como outros reis portugueses que foron coñecidos por incluso terlle unha casa a que un caso curioso, terlle casa así a monxa coa que estaban tendo fillos, non, así como don Xoán V tamén, debe ser cousa dos quintos que comezan a bebelos e depois pois xa non saben o que fan. E o caso é que Manuela sí ten aí pois unha carreira fulgurante e atinxindo fama, mais vendo a súa vida segada polo tifo, non, a idade pois de 23 anos, como dicía. Era moi habitual morrer novos os famosos e os non famosos, é dicir, estamos falando dunha época na que chegar aos 40 anos, bueno, pois digamos que era o habitual para a metade da poboación. E moitas enfermidades, moitas doenzas, pois tamén evidentemente non se conseguían superar. É un tema que nos recorda tamén, Abraham, a figura de Agapito Serra, que comentamos tamén hai unha temporada, unhas semanas aquí no Historia e Historias, ese empresario galego que acabou impulsionando o cinema portugués nesa Lisboa dos anos 30 do século pasado. Isto retrotraenos un pouquiño máis no tempo a figura de Manuela, mas tamén é curioso, non? Outra historia, outra máis de tantos e tantos galegos que atravesaron a raya case anónimamente e que acabaron sendo parte importante desa cultura lisboeta. Sí, e aparte, pois iso, con trascendencia, porque o que o falecemento, o pasamento de Manuela tivo eco internacional, porque chegou a Vigo a través do diario El Miño, non, onde falaban pois de que morrera unha das máis grandes notabilidades dramáticas da capital lisboeta. E pois entón xa falaba, non, de Manuela Rei, que afirmaba, non, así ese xornal, era unha desas vocacións espontáneas que se manifestan sen esforzo, que se enseñorean da arte case sen estudo. A súa morte foi moi sentida porque o lugar que deixa no palco portugués non o pode encher ninguén hoxe, non? Era unha figura que inclusive pois está recollida, non, neses volumes que había de como era os nosos contemporáneos, non, que se publicaban alá pola metade do século XIX, non, en Portugal. E sí, pois desde Mondoñedo até hoxe en día, na última época, festivais como o da Almada no distrito de Setúbal, actuacións en Lisboa, no Porto e tamén nas sedes galegas, é dicir, estamos falando da súa xira Manuela Rei is in the house, no Festival do Teatro de Viana do Castelo, en Santiago de Compostela, en Pontevedra, nunha serie de sitios pois ben significativos, non? Falamos do teatro, que tamén digamos que non é a arte máis recoñecida habitual, mas aí está tamén, aí está o recoñecemento. Fala un pouco aquí no Consello da Cultura Galega pois un pouco tamén esa conversión do seu apelido cara López, non? Pola súa adaptación tamén á vida lisboeta, non? O apelido López que bueno, unha vez que xa digamos que vai noviña para ali, pois acaba acompañando, digamos que xa sería unha lisboeta máis. E que nos fala dunha realidade tamén, o tema do apelido, non? E permite meter así a puntilla, non? O apuntamento reintegracionista. Correcto. Porque iso é un fenómeno, non? Mondoñedo, a partir de xa temos pois a zona da Mariña, non? E sí que dun tempo esta parte foi desaparecendo, mas había moitas entrevistas a xente maior que eran os López ou os Sánchez, e entrevistaban a esa xente
polo tema, pois, por exemplo, de que dicían, pois o mellor dicían luns, martes, cortafeira, así misturaban e tal, e depois tamén o tema de que eran López no carné. Correcto. Mas sempre eran os do López, ou eran os do Sánchez, ou eran os do Fernández, non? Claro, non había diferencia. Ainda tiñan ese, e é unha zona onde presumiblemente, e cando estudamos non hai seseo, non? O seseo, por sempre, cando estudamos en lingua e literatura galegas, temolo na costa, aí na faixa occidental, e máis que no tema da antroponimia, non? E sobre todo no referido aos nomes de familia, ata hai unhas décadas había ese testemunho de que López era no cartel, non? Digo polo tema de que se callar non estaba tanto a mudar o apelido verbalmente, correcto, ou oralmente, senón a darlle esa forma, certo, e mudar o Z, non? Polo S. Sí, moi interesante, certo, é máis unha cuestión ortográfica que é unha cuestión fonética. Comenta tamén o Consello de Cultura Galega, Abraham, que pouco despois de cumprir os 15 anos, en 1857, xa comezou a excelente, aínda que breve, carreira no Teatro Nacional, como comentamos, Dona María II, coa súa obra A Alegría tras o susto. E pouco a pouco vai gañando prestixio, e xa, bueno, nomeadas figuras de Portugal e Brasil, pois xa se fan eco das cualidades de Manuela, que xa reivindica os pagos que lle corresponden pola súa traxectoria que se vai consolidando, en Ingenua, un papel no que non ten rival, pasa a partir de 1864 a desempeñar outros máis importantes en obras como Os Fidalgos de Bois Doré, Fogo no convento, Vida dun rapaz pobre, Nobres e plebeus, xunto a actores e actrices de renome da época, como Rosa Teodorico, Sasso, Emilia das Neves ou Soler. Digamos que nos seus últimos anos foi representando pois obras do estilo romántico, este é o que comentaba tamén o Consello da Cultura Galega, non? Digamos que é unha actriz que realmente colle moita forza e deixa moi boas referencias. Sí, alén de que, pois iso, demostra moita precocidade, non? Porque sí que xa está, pois iso, no teatro... non me sai agora Dona María II, non? Sí, xusto. Mas xa aparecen, hai algunhas noticias dela, sendo crianza con esa familia que a adopta, actuando en León, por exemplo. Hai así algunhas referencias a actuar, pois iso, en León da banda castelá, mas despois tamén en Chaves, Braganza, Porto, até pois sí que xa pois comezar a triunfar na propia capital, xa cunha idade pois un poquinho pois, máis xoven adulto, como lle diríamos agora. Mais dos 20. Sí. E o 4 de xaneiro de 1866 representou unha obra, O cura de Almas, e recitou o poema Primeiros Amores, de Eduardo Vidal. Comentan no Consello de Cultura Galega que o público asistente ao vela pálida e con febre asustouse. Parece que esa tez, esa cara pálida foi a peor. Deu un paseo polo Xardín da Estrela no 5 de febreiro, no día 8 encamou, a doenza agravouse, e como dicimos, pois morría moi nova, acompañada de amigas, amigos, poetas e actores. O seu funeral celebrouse na igrexa de San Domingos e asistiron numerosas figuras do teatro. Isto non é algo que inventemos nós, é dicir, era moi recoñecida nos circuitos culturais lisboetas, foron escritores, actores e público diverso, e o seu corpo foi soterrado no cemiterio dos Praceres, aí en Lisboa. Juan Carlos Machado Hasta que susto, que estábamos con de Bárbara Rey, ahora dixo Juan Carlos e... Dixo dela que era a muller lirio, e o seu malfado quixo que o seu derradeiro recitado diante do público comezase así: o lirio desponta e crexe a luz de mañá que asoma, tudo é viso e tudo aroma naquela graciosa flor. Esas foron un pouco as últimas palabras desta pequena grande historia, Manuela Rey. Sí. Entre os seus admiradores estaba, falabas de escritores, pois o grande Castelo Branco tamén. Sí, señor, Camilo Castelo Branco. Sí, dicía que era a máis grande das actrices románticas que había en Portugal, e era alta, elegante e cunha beleza que poucas veces era vista.
Pois outro exemplo máis doutra galega que triunfou en Portugal e que non foi recoñecida, ou non, aínda non foi recoñecida como debera, mas que, bueno, axuda un pouco a chegar tamén aquí ao Galiportos este tipo de historias, este tipo de recoñecementos. O noso saúdo e o noso afecto tamén para Manuela Rei, actriz galega fantástica, moi renomeada no teatro portugués do 19. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.